A nova lonxa de Ribeira facía hoxe a súa posta de longo oficial coa apertura das instalacións. Foi un día de actividade frenética. Moitas das vendedurías que dende hoxe xa operan nas novas instalacións realizaban esta mañá o traslado das súas pertenzas á súa nova ubicación. Traballa o reo tamén para os traballadores da empresa que a partir de agora levará a xestión da nova rula e que sustituirá o Concello nese labor, así como tamén para os compradores, na súa maioría satisfeitos co cambio ás novas instalacións. Bueno, de momento ainda empezamos hoxe a traballar, pero bueno, a pinta ten a boa. A ver despois co tempo o que resulta. A última hora da mañá foron chegando a maioría dos barcos, primeiros embarcacións menores que traballan no marisqueo e posteriormente artes menores arrastre e cerco. En cifras destacar os 30.000 kilos de lirio descargados, sendo a especie máis abundante, seguida do xurelo e a xarda, que sumaron entre as dúas especies uns 29.000 kilos. O polvo foi a cuarta especie en canto a volume de descargas, cun prezo que rondou entre os 3,5 euros o máis barato e os 11,20 o máis caro. En canto ao marisqueo, na rula subastáronse 321 kilos de ameixa rubia a un prezo medio de 8,18, 227 kilos de xapónica a 7,97 de media e 616 de navalla, que se pagaron a unha media de 6,86. Despois de máis de 25 anos de actividade, a vella lonxa pechou xa as súas portas definitivamente. Fixo despois dun ano no que se acadaron cifras históricas, con case 32 millóns de kilos de pescado e unha facturación de récord que superou os 43 millóns de euros. Queda pendente a partir de agora a que se destinarán esas bellas instalacións, aínda que todo apunta a que poderían albergar a nova nave de Redeiros.